do audiovisual, que evidentemente habería que reformar a que hai, porque non está sendo operativa para nada. De logo, por unha parte estaría os consellos do audiovisual, e por outra parte eses organismos que teñen moitas veces un formato de fundación, outras veces de ONGs, outras veces de carácter máis profesional, pero en todo caso que se chaman os observatorios da información, o observatorio dos medios, nos que participa directamente a tres bandas. Por unha parte, os colectivos sociais que están interesados en exercer o seu dereito a controlar o funcionamento dos medios, porque o dereito á información é un dereito que ten a propia sociedade. Os medios non son propietarios da información, os propietarios da información son os cidadáns. Por outra parte, os profesionais, e por outra parte, os investigadores da comunicación e da información, que é un modelo que ten agora mesmo o Observatorio de Medios que vimos de crear no Colexio Profesional de Xornalistas de Galicia. Gracias. Boas tardes a todos. Antes de nada, tiña que facer unha pequena corrección a Alfonso, que dixo que eu traballara moitos anos na Voz de Galicia e traballei só uns meses. Levo 20 anos, eso sí, traballando na Televisión de Galicia. Digo isto non só en honor a verdade e para deixar mal Alfonso, senón tamén para fundamentar un pouco o porqué vou falar basicamente deste fenómeno referido á violencia nos medios de comunicación, focalizando especialmente sobre a televisión, porque eu creo que de alguma maneira, falando deste fenómeno, a televisión a día de hoxe é o que xa foi definido como o corazón da cultura de masas e o medio por excelencia que ten maior capacidade para incidir no imaginario individual e colectivo. En primeiro lugar, eu represento, supoño que por eso fun chamado aquí, o Colexio de Xornalistas de Galicia, que é unha corporación de dereito público que ten por obxecto defender os intereses profesionais dos xornalistas galegos e tamén defender o dereito da sociedade e da cidadanía á información. E o primeiro que quero salientar, que xa o fixen máis veces, é o meu desacordo cun fenómeno que se está generalizando últimamente, que antes eran facultades de xornalismo ou de ciencias da información, ora pasaron a ser ciencias da comunicación. E máis alá deste nome, eu quero facer a seguinte reflexión, é dicir, para min, informar é explicar e axudar a entender. Comunicar, para min, é simplemente entreter, e entreter, desde logo, sempre é comunicar. Dicía que, como xornalista, sinto que o meu deber é informar, e que outro deber meu tamén é defender o dereito dos cidadáns a que estean informados, porque considero que o dereito á información está na base de todos os demais dereitos. Se ese dereito non se materializa nunha democracia, calquera outro dereito, incluído o dereito ao voto, está perdendo a súa natureza, porque a liberdade de elegir non é tal se previamente non se puido configurar o criterio que fundamentadamente decida a opción pola que acabamos votando. Na base da violencia, lógicamente, como dixo Luís, hai moitos fenómenos que son enemigos da dignidade dos cidadáns e da dignidade das persoas e que siguen pervivindo nas sociedades democráticas. Falo de fenómenos como a miseria, falo como fenómenos como a ignorancia, o dogmatismo, o medo e o odio. Todos eles están relacionados e todos eles, de alguma maneira, son alimentados nesta sociedade da información ou da comunicación, pero, como todos vostedes saben, foi definida tamén como a sociedade da mentira. E iso é o que eu entendo que estamos falando e desde o que vou tratar eu de centrar a miña intervención. Esta moneda da información, pero a información ten donos, o acceso á mesma non é gratis,
E o que pense que é gratis, como é fácil, é cómoda e que non costa ningún esforzo, como aquel que se senta diante dun telexornal ou dun telediario pensando que vai ser informado, está enganado, porque o acceso á información custa cartos e custa esforzo intelectual. Para, digamos que a información ten donos. Hoxe existen 4 ou 5 conglomerados empresariais da comunicación e de outras empresas e de outros negocios de outra natureza e tamén mediáticos que teñen xa máis poder co poder político. O poder político é o terceiro poder despois do poder mediático económico. E os que teñen o poder mediático económico, facerse co poder político non lle resulta moito máis con mero trámite se é do seu interese, que non sempre é do seu interese. Prefiren que outro apareza como detentador do poder político e eles exercer o poder desde a sombra porque lle reporta máis beneficios. Nesto, como moitas outras cousas da actividade humana, xoga un gran papel o ego, e a veces o ego dos que teñen o poder político, económico e mediático pois pode significar que lle acabe pasando o que lle acaba de pasar a Berlusconi en Italia, que de alguma maneira, digamos que se pasou de frenada con aceleración. Para manter esa hexemonía, o poder utilizar todo tipo de armas, e especialmente as armas paralizantes, porque estas evitanlle ter que facer uso de mecanismos que poden provocar rexeitamento, como é o caso da guerra. A guerra directa, pois xa só é necesaria lá onde non pode actuarse con outro tipo de armas paralizantes ou contra aqueles contrapoderes ou contradiscursos que van saindo na sociedade. A televisión na nosa sociedade, nas democracias occidentais, é a principal arma de control social e tamén de motor social a hora de crear conductas. O seu poder nace porque, en primeiro lugar, non se nota moito, e a televisión, de alguma maneira, ofrécenos a posibilidade de ter a ilusión de que estamos presenciando algo cos nosos propios ollos, e, por tanto, se o estamos vendo, non pode ser mentira. É aquilo que vemos, ver para creer, pois se o vemos, temos que creer, se o creemos é porque o vemos, non? Para convencer, a televisión ten que captar a atención. E a mellor forma de captar a atención é convertir algo nun espectáculo. E todo o que ofrece a televisión está pasado polo parámetro da súa conversión en espectáculo, incluídos os debates e incluídos os servicios informativos. Os debates, se se fixan, están polarizados, o que se enfrontan son polos contrapostos, opinións contrapostas, das que nunca sae ningunha síntesis. Nunca ou casi nunca sae ningunha síntese, senón o que sae é un reforzamento de posicións que case sempre son enquistadas en si mesmas e como exercicio democrático nunca se produce ningún avance nos razoamentos ao final dun debate. Esa entendo que é a regla xeral dos debates en televisión convertidos en espectáculo. Lóxicamente é máis fácil construir un espectáculo sobre os feitos violentos que sobre os feitos pacíficos. A guerra é moito máis fácil de convertila en espectáculo que a paz. Sábese que unha das causas polos que os concursantes de Gran Hermano, que como saben foi un fenómeno televisivo novidoso e que moitos calificaron, incluída a prestixiosa xornalista que o conducía de experiencia sociolóxica sin precedentes, a causa verdadeira de que quitaran os televisores da casa de Gran Hermano non foi para que non estivesen enterados ou que non pudesen enterarse do que se dicía fora deles. Foi porque, senón, apoltronábanse diante da televisión, non facían absolutamente nada e non xeraban ningún espectáculo, por tanto, non iba a ter ningún interés porque non iban a producir ninguna acción, nin comentario. Por tanto, o que se trata, de alguma maneira, e eso entendo que as
expresión tamén dunha forma de violencia, porque, lóxicamente, falamos da violencia evidente, pero hai outras formas de violencia menos evidente. É dicir, xa que falaba antes dos informativos, perdonen que volvo un pouco para atrás, que unha forma de exercer a violencia na televisión é o exercicio da censura, a manipulación e o silenciamento das voces discrepantes. Dixen que levaba 20 anos traballando na televisión de Galicia, dado que daquela non houbo moita oportunidade de difundilo. Debo dicir que un grupo de 20 xornalistas da televisión de Galicia hai 5 anos levamos ao Parlamento de Galicia unha iniciativa legislativa popular na que propoñíamos que se cambiase a forma de designación do director xeral, que, como saben, sigue sendo nomeada directamente polo presidente da Xunta. Nos propoñíamos que fose elexido por maioría de 2/3 do Parlamento. Aquela iniciativa quedou rexeitada. Ali denunciábamos que na televisión de Galicia exercíase a censura directa, deformábase a realidade e silenciábase as voces discrepantes. Eso tamén é unha forma de violencia. E sobre eso temos que seguir atentos, porque eso pasa en todos os medios de comunicación de forma pouco visible, pero lóxicamente son moitos os intereses, tanto desde o punto de vista político como desde o punto de vista económico e empresarial, que tenden a incidir e facer que o xornalista faga o seu traballo de forma non conforme ao que deben ser os principios de ética profesional. Outra forma de violencia, como decía, é a constante apelación á emoción. Se algo que estou vendo nun informativo me provoca unha emoción verdadeira, eso ten que ser verdadeiro. Eso é unha forma de violentar o noso ser. É como cando retornan os emigrantes e poñemos as cámaras da televisión, se atopan cos seus familiares despois de 50 anos, e poñemos as cámaras da televisión nun primeirísimo plano, vendo como lles caen as babas a todos. Eso é, ni máis ni menos, que outra forma de violencia televisiva. É a conversión dun espectáculo dun sentimento humano básico, que é a emoción por atoparte cuns familiares que non ves hai 50 anos. Eso tamén é unha forma de violencia na televisión. Para nada se alude, lóxicamente, como decía Luís, nin as causas da emigración, nin as condicións de vida, nin as condicións da vida que levamos xa que son. Tamén podía dar a impresión de que estou falando só da televisión, e que este fenómeno non pasa nos outros medios. Debo dicir, desde o meu punto de vista, que os demais medios falan ou escriben para telespectadores. Falan ou escriben para telespectadores. É dicir, todos parten do presuposto de que a primeira e a máis importante percepción que tiveron os seus lectores ou ouvintes dun fenómeno referido a unha información ou nun coloquio foi unha información televisiva. Por tanto, de alguma maneira, todos se someten a esa hexemonía ou esa dictadura do que é a linguaxe televisiva. Estáse producindo tamén outro fenómeno que eu entendo que ataca directamente as raíces da democracia. E antes falei de Berlusconi, e pode parecernos un exemplo un pouco exotérico, pero estáse producindo expresións dese fenómeno que consiste en que o dono dese emporio mediático empresarial ou ben é político ou ben xoga a convertirse en interlocutor único, lembra que era o discurso único, da cidadanía. El é, e temos recentes exemplos de cartas do editor aos seus lectores en Galicia, dicíndolles aos cidadáns cales son os problemas máis importantes de Galicia e cales son as solucións que se teñen que adoptar. É dicir, está de alguma maneira puenteando e sustituindo os interlocutores políticos que deben ser os partidos políticos e a propia cidadanía organizada a través das diferentes asociacións. Como se podía, como podemos superar esta situación? Lóxicamente, pois, se existise unha sociedade culta, organizada, ben informada.
desde os profesionais da información percibimos que a nosa profesión cada vez máis está caendo no desprestixio e está quedando sin unha verdadeira función social democrática. Eso, como todo, ten múltiples causas. Entre elas tamén, e aquí debo dicilo, a renuncia por parte de profesionais da información, incluso algúns moi ben pagados, case todos os mellor pagados están nesa situación, conseguiron ese privilexio salarial a costa de renunciar en gran medida aos principios éticos polos que debe rexirse a profesión. Lóxicamente, existen moitos condicionantes que os levan e que nos empuxan a todos a esa situación. A propia legislación laboral, a precariedade laboral, que fai que sexa imposible opoñer calquera tipo de resistencia a unha dinámica contraria ao que deben ser os principios da profesión. E tamén existe pois o convencemento íntimo de que a sociedade en xeral pois cada vez está máis afastada de modelos de comportamento que teñan moita raíz ética. Sigue sendo e cada vez máis extendido comentarios como, bueno, pois o que ten principios en realidade que é parvo, non? Esta é unha profesión, como outras, que afectan os dereitos básicos das persoas, como a ensinanza ou a medicina, que require un exercicio baseado na ética. E, por tanto, os profesionais e a propia sociedade debe sabelo e debenos exixir tamén que nos actuemos como é debido. E eu fago tamén un chamamento para que todos actuemos como é debido. Desde a óptica e a responsabilidade dos poderes, lóxicamente, os poderes económicos eu non lles vou pedir nada, porque o objetivo deles é gañar e obter o maior beneficio posible. Podería argumentar que o negocio da información non é igual co dunha fábrica de coches ou de fabricación de tornillos, que afecta a dereitos básicos das persoas, e a maioría das televisións privadas, por non dicir todas, o que teñen é unha concesión estatal temporal dunha licencia para emitir, para desenvolver e realizar e atender un servizo público. É dicir, todos conseguiron que esteamos convencidos de que como son privadas poden facer o que queiran. Un taxi tamén é un vehículo privado, pero ten que prestar un servicio público conforme a unhas reglas que foron prefixadas anteriormente. As televisións privadas xa les foron renovados en España os permisos de emisión, as licencias que tiñan, que inicialmente eran por 10 anos. E esas licencias poden ser revocadas se efectivamente non cumpren ca obriga de servicio público que teñen, aínda que sexa empresas de capital privado. E isto non se dice, non se sabe e, por tanto, non se exixe. Os poderes públicos teñen que andar e permitir que se instale na sociedade unha nova cultura democrática. Para iso teñen que renunciar, igual que as cortes franquistas renunciaron a certos privilexios e se autodisolveron despois, eles teñen que renunciar ao exercicio do control directo sobre os medios de comunicación de titularidade pública. Os medios públicos, como dixeron, siguen mantendo moitísimos expertos en dereito constitucional, en España non son medios públicos, son medios gubernamentais. Son medios controlados directamente polos gobernos de turno en calquera das administracións das que dependan, estatal, autonómica ou local. E isto, se este país queremos que se equipare democráticamente na calidade da vivencia democrática aos países do noso entorno europeo, é un paso que teñen que dar os políticos. E nós debemos ser todos conscientes que ciudadanía, profesionais, personal docente, profesores universitarios, de insistir na exixencia de ese paso, é dicir, os medios de comunicación públicos deben ser democráticos, deben existir mecanismos de control independentes do poder político, como son os consellos de audiovisual que existen en toda Europa, capaces de controlar a voracidade do poder político por controlar e poñer ao servicio partidario os medios de comunicación públicos. Como teño que concluir, eu creo que podo deixar aquí. Gracias.
gracias a todos. Sempre pido ser último porque así é menos esforzado despois de escoitar os compañeros. O meu tutor, querido tutor Luis Álvarez Pousa, creo que encuadrou moi ben pois, que son todos os aspectos éticos que rodean os medios de comunicación e, sobre todo, moi importante a parte final, onde enfatiza a necesidade de que os consellos reguladores e os organismos que nacen da propia sociedade civil pois teñan un sentido e cumplan unha función clara, e todo ese panorama tan apocalíptico que a todos nos pon a tremer, o compañeiro Vega puxo con toda a súa crudeza sobre a mesa. Certamente, cada vez que hai que ir a unha conferencia, algo deste tipo, nos ponemos a buscar libros ou a buscar información reciente, asocia a violencia en medios de comunicación, as cifras que aparecen son brutales, os estudios procedentes de cualquier país do mundo, casi todos eles iniciados en Estados Unidos, que foi donde precisamente nació a televisión, pois dan un panorama que se non se fía do que lee, pois é para non entender, vamos, é para decir que un medio de comunicación que naceu como un elemento de progreso e de modernidade, casi que mellor era pechado e botarlo fora porque volver a un primitivismo porque é para ponerse a tremer. Eu creo, lendo cousas e vendo a experiencia do Consello do Audiovisual Catalán, que certamente creo que levamos anos de ventaxa con respecto ao resto do Estado español, preside a Victoria Cans, unha gran profesora de ética, pois asombroume sobre todo como esta señora pois relativizaba enormemente pois todos os datos que vía sobre a pésima influencia dos medios de comunicación ou as dosis que ten a sociedade para absorber esos mensaxes violentos que nos acompañan desde a hora do desayuno hasta que nos vamos para a cama. Ela relativiza con gran inteligencia, entende que quizás chega a conclusión, despois do fruto da experiencia, deste Consello Regulador que está creado con distintos representantes da sociedade civil, que ten incluso un poder sancionador sobre os medios de comunicación, pois ela acaba concluindo que o máis inteligente é que cada caso concreto require un tratamento concreto. Os plantexamentos de marcos xerales, xenéricos, podemos levar a veces a un certo tipo de censura que entra tamén, de novo, en colisión con outro dereito democrático que é a libertade de expresión. Bueno, isto é unha introducción porque realmente os comentarios de Victoria Cans tranquilizaronme moito para o momento de vir a esta mesa redonda. A pregunta é sempre a mesma, se o que vemos pola televisión, esos comportamentos sociales violentos extremos, pois son propios de que nos cheguemos a imitalos na nosa vida cotidiana. Isto trasladado ainda ao entorno da infancia, con aquela idea de que hai que protexer os nenos porque son seres en estado puro que están nunha etapa de desenrolo e de búsqueda do coñecemento, pois aí ainda o tema é máis preocupante. Non está claro que esos efectos realmente produzan esa reacción tan inmediata nos espectadores. Se eu quixera tamén ser un pouco reduccionista, trato de falar desde un punto de vista distinto dos meus compañeros, que era aclarar que coincido con seus plantexamentos éticos, vai aparecer que admita toda esa dosis de violencia, e iso podemos falar despois, como forma comercial, quizás, de manexar os contidos dos medios de comunicación. O que quero relativizar certamente iso para que todos nos quedemos tamén un pouco máis tranquilos. As cárceles de Alamo, Pereiro de Aguiar, entendo que están cheas de personas por cuestións relacionadas coa marxinación social, co mundo globalizado, cos tráficos internacionales, coas novas delincuencias financieras, etc. E non tanto, serán casos excluintes, ainda que a veces anecdóticos, amplificados, o caso daquela persona, aquel enajenado que se viste de superhéroe e se ponga a disparar tiros a discreción. Entón, esas cousas
habría que relativizarlas un pouco, en la que xa digo que si podemos ahondar en se vale a pena gastar dinheiro nesas cousas como noutras. Levando o tema o que eu entendo que poden esperar de min, que a miña experiencia pois, como creador e director do Xornal durante 8 anos, o tema aí sí é especialmente preocupante cando falamos de nenos. Entón, a min o que máis me preocupou sempre é a falta de atención que os nenos teñen cando se tiene a experiencia de dirixir Xabarín Club, era máis a descubrir aquele mundo de soledade onde un medio popular como a televisión que incide máis nas clases de unha condición social máis baixa que son os maiores consumidores de televisión, pois a televisión acaba por convertirse pois nunha especie de guardería que aísla os nenos pois dos seus pais, dos tutores, aquela maneira barata de telos ali pois retidos. E sobre todo preocupame porque entendo, como recomenda a UNESCO, que máis de hora e media de televisión ao día non é recomendable para un neno, que consuman, creo que a media galega está en 2 horas e media, estamos unha hora por encima do recomendable. Entendo que iso, ese isolamento que sobre todo afecta as clases populares, pois é grave porque cada vez que eles, os chavales, acceden antes a uns contidos, cando socializan no patio do colexo, cando xa son fruto de comentario desde hai meses entre todos eles, un día ocurre algo, unha noticia de prensa, algo alarmante, e prodúcese unha catarsis social tremenda que preocupa tremendamente aos pais. Iso dirixía Xabarín Club, pasounos con Son Goku, coas bolas do dragón, posteriormente pasou con Shin-Chan, que non estaba no Xabarín, pero non era violento, pero tiña tamén esas dosis de incorrección que foron moi criticadas. Entón, aí o que realmente me preocupaba era ver como, esencialmente, pois, hai esa falta de vigilancia sobre a educación na parte do ocio dos rapaces. Nese aspecto, a experiencia que aí tiven, nos creamos un club de socios, iso era a maneira máis razonable de aproximar a televisión ás familias, poder ter unha comunicación, un marketing directo con elas, chegamos a establecer unha boa comunicación cos pais, contestábamos as súas cartas e tratábamos sobre todo de que eles se sensibilizasen en vigilar un pouco os consumos dos fillos, para que cando aparece un fenómeno como Son Goku, os pais non se asusten, non se poñan a tremer, non pensen que os seus fillos van a ser uns delincuentes en potencia, senón que, polo coñecemento que teñen do que os chavales consumen, pois teñen unha capacidade para dialogar con eles e extraer valores e conclusións. É dicir, que cualquier contido televisivo, incluso o máis nocivo, se está vigilado por un entorno propio, por unha mente adulta que o sabe reinterpretar, pode convertirse nun excelente material didáctico. Nada excluye ninguna película de John Ford, moi antigua, que donde se explican valores sobre solidaridade, honor, etc. Se alguén está ali para explicarlos. Creo que sea clave, que para que é difícil que por moitos elementos reguladores que se poñan, a sociedade consiga controlar, pois, non sei, poñan vostedes o porcentaxe, cualquier porcentaxe da enorme agresividade dos medios de comunicación nun mundo globalizado. Cada vez hai máis cadeas, as ondas andan por aí, son 100, 200, poden ser limitadas o número de cadeas, a fragmentación que se vai a producir é brutal, xa non vamos ni siquiera a poder vigilar o televisor, porque os televisores serán pequeniños, a xente levará nos seus reloxos, será interactiva, o sea, o panorama que nos espera dentro de uns anos de penetración dos medios de comunicación e dos mensaxes que veñen por aí son tan brutales que hai que confiar realmente en que a base da educación está nunha escola con calidad, está nun entorno familiar propicio para tamizar todo ese mundo, e en que certamente eu
parece moi importante, en que as televisións públicas sean fortes, porque fora de intereses comerciales son as que poden ser sensibles a un control ético dun parlamento, dunha clase política que responde ante un electorado e dunhas entidades cívicas e ciudadanas coas que se relacionen. É moi difícil que as televisións privadas fagan caso en todos estes aspectos. No 92 creouse un primeiro código de regulación da televisión, foi un acordo asinado co Ministerio de Educación e Ciencia, entraron as televisións privadas, elas foron as primeiras e non respetaron. As multas resultan irrisorias ante os intereses comerciales que moven unhas cifras de audiencia brutales e o negocio que hai aí detrás. Casi que é como decir que poñerlle portas ao campo é moi difícil. Iso ten un agravante, que en España o peor modelo de televisión posible foi o que se adoptou cando entraron as televisións privadas. O modelo inglés sería máis desexable, había televisión pública e forte. As televisións privadas pagan un canon moi grande por poder emitir en España, deixouselle o negocio todo para eles. Entón, o panorama nese aspecto é que quero decir de novo que nos tranquilicemos, porque creo de que realmente a formación está na familia e na escola, e que os medios de comunicación se ven como puro entretenimento, incluso con esa cousa tan desagradable que contaba Xosé Manuel Vega, de que hasta os informativos teñen a súa dosis de espectáculo e non esa obxectividade que se desexa. Os informativos das televisións non son para a reflexión son os artículos dos xornales. Unha noticia vista pola televisión sufre un proceso de montaxe que require sempre unha interpretación forte, iso xa desvirtúa de origen, e creo que, ainda que hai unha certa dosis de boa intención de objetividade, aí hai algo xa implícito de manipulación no montaxe. Iso hai que saber que é así, ainda que a intención do profesional sea a mellor. Xa digo, o meu desexo é relativizar esos problemas. Preocúpame que os nenos consuman máis de televisión da desexable. Creo que, sobre todo, habría que vigilar esos contidos violentos, sobre todo na violencia realista, que é a dos informativos. Preocupa menos a violencia que vai unida á ficción, porque creo que os rapaces teñen capacidade para discernir entre ficción e realidade. Nese aspecto, cando estábamos en Xabalín, tratábamos de darlles un trato como de adultos. Entón, o que realmente me preocupa é a violencia real, porque evitar a violencia da ficción pode ser un problema de modas. De feito, Shin-chan non era violento, era incorrecto para algunhas persoas, para outras non, aí non había violencia, e tivo igual de éxito. A violencia real forma parte dunha sociedade que, como decía Pousa, non resolve os seus conflitos por o diálogo. Ese é o peor aprendizaxe que pode haber para un neno. Os problemas da violencia na ficción resolvense simplemente abrindo unha línea de negocio máis interesante. A veces ten que ver coas modas, pero a violencia real é moi difícil de explicarlle ao neno. Os motivos do conflito en Oriente Medio, ou onde sea, non son fáciles de explicar, porque morre xente por aí, e resolvelos debe ser bastante caro, porque o mundo leva moitos anos con conflitos de sangre. Iso é que realmente a mí me preocupa, que os nenos consuman máis. Quero ser máis generoso en todo o relacionado coa ficción. A crueldade e a violencia estaba nos contos infantiles da nosa infancia, e nadie se escandalizaba por iso. Creo que a veces simplemente ocurre que a sociedade moderna vai moi depresa. A nosa xeneración tivemos que asimilar moi rápido a cultura americana, as modas dos dibuixos animados de Tom e Jerry e de Pato Donald, que tiñen a súa violencia, e a xeneración que hai agora dos nosos fillos vai moi depresa asimilando outras formas culturales
pois máis relacionadas con mundos máis lejanos como Oriente, donde a veces aí a nosa información é máis reducida e custanos o mellor entender certas actitudes do chamado anime, que é a animación xaponesa, porque realmente é un polo cultural moi oposto ao noso. Entón aí tamén deberíamos esforzarnos algo. Conocín nenos, cando dirixeu a Xabarín, que aprenderan a falar xaponés, cosa que me parecía increíble, que chegaran a iso, non, para poder ver Son Goku en versión original, e posiblemente nestes momentos sean grandes traductores que vivan moi ben desa inquietud cultural que se lle despertou cando tiñan 12 ou 14 anos. Entón, creo que iso non é malo. O malo é apartarnos deles, o malo é non ter o entorno cultural ou o nivel social para conducilos na súa etapa de aprendizaxe. Bueno, isto era un pouco a reflexión que quería facer, e o máis interesante agora será que conversemos todos. Bueno, vamos a pasar entonces ahora, temos pouco máis de media hora para o debate. Eu, se me permiten simplemente facer deixar ver así, mentre se vai animando o personal, unha reflexión. Eu creo que, así en síntese, se plantexaba a cuestión si os medios de comunicación son referentes miméticos nos que a sociedade crea modelos de violencia e de agresividade, non? Era o gran debate se as imaxes da televisión ou dos medios de comunicación en xeral contribuyen a xerar máis violencia. Eu me alegro que recordara Suso aquele dibuixo animados non só de Tom e Jerry, senón del pasado Tolo e o raposo que sempre corría detrás dos correcamiños e que sempre lle pasaban cousas moi violentas, pero con unha certa coña e nunca pasaban, non? E me pregunto o seguinte, é unha pregunta que deixo caer así para os tres. Para vos tres, non hai unha certa doble moral, incluso unha moralina falsaria en todo este debate da violencia nos medios de comunicación, cuando estamos nun mundo realmente de violencia cruel que nos presenta todos os días no telexornal, pois un país invadido como Irak, arrasado, triturado, países que morren desfeitos en África, agresións permanentes, xenocidios, e despois parece que o que nos preocupa é que un rapaz vexa un Xinchán que enseña o cu, ou o ciño, o iño, ou un Son Goku que saca a bola de lume, ou unha estea na que un Rambo de última xeración se presa con cuatro coreanos. Non hai unha certa doble moral cando en realidade non se pode dicir que o gran problema da violencia dos medios, e recordo vos que o título da semana de filosofía é violencias, a violencia en todos os sentidos. A gran violencia dos medios non está quizás na utilización perversa, na mentira continuada, nos medios como instrumentos de poder. Deixo ver esta reflexión, que creo que de algún modo se tocou na Xosé Manuel tamén. A min